Hola a todos, neste pequeno vídeo vamos a explicar moi rápidamente como motores de editor podemos xogar con os desencadenadores para facer que a diplomacia, é dicir, a relación entre un xogador e outro poda cambiar. Iso é un poquinho máis de vida ao vosso escenario. De editorial Proxecto Feudal, no que estou traballando eu, aquí tedes o mapa, vale? E os desencadenadores, eu xa teño feito, mirade, derrota ao campeón. Como fixen? Diña novo, puxen aquí o título, derrota ao campeón, puxen a descripción, neste caso, pois utilizando como excusa xustas medievais, vos podes utilizar calquera outro tipo de elemento, podes decir, bueno, pois destruir o obxecto, vou ensinar agora. Quero que destrua, pois, non sei, unha torre ou esta tenda. Entonces, como consecuencia, o efecto será o cambio na diplomacia, fixadevos. Condición, destruir o obxecto. Cal foi o obxecto? Aí o temos. Establecín o obxecto, tiñe establecer o obxecto e puxen, vale? E o obxecto, podo poñer, pois, a bandeira, por exemplo. O efecto, pois, cambia a diplomacia, jugador 2 se convierte en enemigo de jugador 1. Imos a probar no xogo, a ver se realmente está ben feito. Aquí temos, chegando, vou a cambiar a diplomacia, convirtome neutral e iso me permite atacar ao enemigo. Mirade, vedes? Se eu puxera a diplomacia neste caso, aliado non me permitiría. O xogador, como a inteligencia artificial do xogador, o que falle alertame de que somos aliados, de que non se pode facer, e agora, mirade, se debe mediar cambiou su postura diplomática, o que quere decir que ahora somos enemigos, vale? As seguidoras empezaría, pois, unha nova forma de xogar, neste caso, pois, tendo a rivalidade ca cidade, de acordo? E de maneira automática, utilizando, como os decía, os desencadenadores. Saímos, aquí tedes desencadenadores, puxen derrota ao campeón, vos ponedes o vosso propio título, condición nova, condición, un efecto, vale? Condición, ter o xeto a zona, perdón, estaba en servidome feudal, condición, destruir o obxeto, efecto, cambio de diplomacia. Bueno, pois iso todo. Agora queda vos intentar facelo e facelo a vosa maneira e xogar, vale? Pechamos aquí entonces esta serie de tutoriais e a ver que tal se nos dan as partidas, se demostramos ser dignos da nosa linaxe. Un saúdo a todos.